Somos o grupo tradicional e a Asociación Cultural Os Xígaros de Lugo. Pois pillastos-nos xustamente porque vimos do ensaio e vamos a tocar un bar de pezas para amenizar, danzas, carballesas, xotas, muñeiras. Hai que mollar un pouco a palleta, non? Tamén, senón non presta. E encima con este calor de bochorno que empeza a facer, pois hai que parar tamén un pouco e darlle algo, senón o verán como en Lugo. Pois moi variado. Tanto tes un clima increíble, disfrutar polas rúas. De Lugo gustanos así as terrazas, fines de semana, despois de sair a traballar, no verano fai moi bon tempo para vir a tomar así pois unhas copiñas. Iván Figueroa, levo 21 anos dirixindo aquí o Centum Viños, na Praza do Campo, con un gran ambiente de tapeo e viños, cerveza e demais, que estamos acostumados aquí xa durante todos estes anos. Sempre con pinchiño a tapiña, pinchos típicos sempre de aquí da zona.